Fai aproximadamente 2 anos en Carballo comezamos a redactar a Senda Urbana. Decidimos xa naquel momento que sería un documento estratégico a curto, medio e longo prazo no que estableceríamos as liñas a seguir de cara a facer proxectos, actuacións e intervencións no noso concello. No seu momento, contando ademais con toda a corporación municipal e cos técnicos do propio Concello, establecemos primeramente unha diagnose da situación actual que teñamos naquel momento ou temos nese momento no Concello de Carballo. A raíz diso, comezamos a redactar o plan de acción, que aproximadamente tamén nos leva un horizonte temporal de un ano, no que tamén introducimos nesa mestura de ideas todas as entidades do Concello, tanto entidades deportivas como entidades sociais, entidades económicas, para que todas e todos aporten as súas ideas, as súas necesidades e o que pensan do Carballo do futuro. Pois este documento que agora temos elaborado e que vamos a presentar ademais no marco desta xuntanza do Eixo Atlántico, queremos que serva para dar a coñecer á sociedade e sobre todo para dar a coñecer aos concellos da contorna para que se impliquen, para que vexan que hai proxectos transversais e totalmente horizontais que lles poden ver afectados ou que lles poden mellorar incluso a súa situación, e queremos que a xente coñeza en que consiste a senda urbana e que, sobre todo, que coñeza a senda urbana de Carballo, non? Que todo o que hai aí, esas 55 liñas de actuación divididas en 7 obxectivos estratégicos que son moi importantes e serán moi importantes no futuro a curto, medio e longo prazo do noso Concello.